Que tal? Moi boas e moi benvidos á súa cita semanal coa actualidade do sector vitivinícola das Rías Baixas. Orixe e calidade está a piques de comezar un novo programa, pero antes, como sempre, toca a pausa para a cabeceira. Así que póñanse cómodos que voltamos de seguido. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Moitas precipitacións e escasas horas de frío. Este é o balance que nos deixa o que levamos de inverno a estas alturas do mes de xaneiro, unha situación que, aínda que non é mala, non é a idónea para o viñedo. Neste momento os viticultores continúan facendo as tarefas de poda e tamén se comeza cos abonados. Falamos deste momento coa técnica de campo Mónica Chaves, de Mar de Frades. Nós, como podedes ver, este viñedo que é de Finca Valiñas, pois xa o temos podado e atado. Bueno, hai moita xente que na zona pois que aínda está empezando a podar, porque realmente tamén tuvemos bastante mal tempo polo tema dos temporais e tamén porque foi un outono moi chuvioso. Ao terminar a vendimia prácticamente tampouco fixo moito frío, entonces as labores de poda pois retrasáronse bastante. Nós, por exemplo, en Finca Valiñas pois levamos xa un mes que dende que fixemos e rematamos a poda. Entonces, como podedes ver, este é un viñedo en parra. Solemos deixar entre 8 a 10 varas de 6 a 8 yemas para deixar unha carga para ter despois unha produción en torno aos 10.000 kilos, 12.000. Este viñedo, como xa é bastante antigo, xa non nos alcanza, pero sempre de moi boa calidade. E o que intentamos facer, e tamén é moi importante, é o atado. O atado, nós o que facemos é o arqueado das varas, dos sarmientos, porque sí que o ano anterior se veu que como houbera moi poucas horas de frío, hubo unha produción pois que non foi homoxénea, non todas as yemas pois brotaron á mesma vez. Entonces, bueno, pois o que estamos facendo con este arqueado das varas este ano é un pouco romper a acrotonía que ten a planta, non? Que sempre brotan as últimas yemas. Entonces, arqueando así a vara, o que facemos é pois que a savia non tire recto e que teña máis dificultades en chegar á parte, bueno, pois máis alonxada do que a madeira. E despois, bueno, pois o que faremos será empezar cos abonados xa, porque, bueno, ahora mismo temos un pouco de tregua no tempo, non? Son as labores que temos que facer despois da poda. Realmente é que levamos bastante auga, no que levamos dun mes de inverno, xa casi levamos cerca dos 100 litros, 80 litros por metro cuadrado, é moitísimo. O que se pode, bueno, pois producir son o que serían pois escorrentías no suelo, pérdida de suelo, que non é nada favorable, porque a nosa acometida pois a conservación do solo. E o que, bueno, pois sí que a veces hai bastantes derivas en zonas onde hai erosión,
sí que se produce máis erosión por esa choiva, lavado tamén das bases de cambio no solo, entonces, bueno, pois tes despois que fertilizar un pouco máis. Nós o que facemos para non ter tanto problema é deixar a cubierta vegetal, porque, bueno, é unha forma de retenelo o solo. Despois, por exemplo, este ano tamén o que fixemos foi triturar o sarmiento, non? Triturar a madeira de poda, un pouco tamén para darlle máis materia orgánica de base leñosa e tamén para non queimar e non producir tanta huella de carbono, porque sí que é verdad que en moitos casos é necesario facer a queima dos sarmientos, non, unha vez despois da poda, porque hai moitas enfermedades de madeira. O que pasa que viñamos, bueno, todos os anos queimando e sí que generábamos moita huella de carbono. E como este ano, bueno, este ano e máis a partir de agora temos que intentar reducir todo o posible o carbono que soltamos á atmósfera, pois o que estamos facendo é volvelas a incorporar ao terreno. É mellor para o suelo no sentido de que generas máis materia orgánica, pero bueno, despois temos que ir vendo como eso influye na salud da planta, non da madeira, porque aí poden quedar reservorios de esporas, de hongos, e, bueno, pois ao mellor despois ao final non nos é tan rentable, digo a nivel fúnxico, non, e de combatir enfermedades, rentable nese sentido, non, porque ao mellor hai que despois tratar para algún tipo de enfermedade de madeira, pero, bueno, estamos convencidos que o camiño que temos que seguir é de non producir tanto carbono, non expulsar tanto carbono á atmósfera e, bueno, por eso cambiamos un pouco esa maneira de traballar. O solo é algo que se perde, non? Cando por todo o tema climático tamén e de tanta choiva, non? Pois prodúcese un lavado. Nós temos uns suelos que son bastante que teñen unha estructura franca, non? Pode lavar moito que son as bases de cambio e todos os nutrientes do suelo. Entonces a planta despois non nos ten ou cerca das raíces, porque se van a capas máis profundas, entonces nós o que necesitamos facer é pois aportar máis nutrientes ao solo. E entonces a nosa idea é non facer tanto laboreo, non, respetar un pouco máis a estrutura do solo e solo utilizar os fertilizantes nas dosis necesarias, non utilizar tantos abonados nitrogenados que despois tamén con tanta auga que cae polas escorrentías poden chegar a cauces. Entonces realmente hai que facer pois eso, un abonado dunha forma pois controlada, sabendo as unidades que lle metes de cada elemento e facela con sentido. Nós estamos facendo un viñedo pois novo que é Pazo do Monte, aí sí que hai algunha deriva por escorrentía porque o suelo todavía non está moi fijado, entonces pois sí que notamos que temos máis pérdida de suelo. Pois sí que hai algunha vez algún desperfecto en algunha construción de boartellados e así, pero en viñedo de momento non tuvemos tanto problema. As crecidas dos ríos sí, porque como vos comentaba, Pazo do Monte sí que está ao lado do río, claro, cando crece o río pois trae madeiras, podeche mover postes, son consecuencias deste mal tempo, pero estamos no inverno e hai que aceptalo como ven. O que é o viñedo e prácticamente todas as plantas leñosas e de fruto necesitan pasar unhas horas de frío, non, para producir fruta, e fruta de calidad. Pero, inda que teñamos agora esta sensación de que fai frío e tal, ainda estamos moi lonxe, estamos o que foi en otoño, tuvemos cerca de 90 horas de frío. E agora estamos en 123 horas de frío no que levamos de inverno, o sea, é moi lonxe do que necesitan as plantas, que son en torno ás 500 horas de frío. O que pasa é que estamos tendo cada vez unhas temperaturas pois máis suaves, e claro, os cambios cóstanos máis, pero as plantas están bastante lonxe do que necesitan para producir ben. Agora mesmo, despois do que a poda, podeselle dar algún tratamento para a madeira, non?
en base aos cobres permitidos, e despois tamén o que podemos facer é cando empeza xa pois un pouco a hinchar o que serían as yemas, que aí podenselle dar algún tratamento contra a escoriosis. Pero en principio o que podemos facer é cerrar as feridas de poda, non? Despois da poda, porque por aí poden entrar esporas esporas de fungos responsables de enfermedades de madeira. Despois deixar unha poda un pelín máis larga nos cortes, non facelos tan a rente da planta do que é o tronco principal, porque así prevenimos que todos eses hongos pois cheguen adentro do que sería a madeira. Facer unha poda menos bonita, pero máis práctica e máis sana. Bueno, hai que ter paciencia. Realmente, pois este traballo un pouco, estamos traballando fora, e realmente pois témonos que adaptar ás inclemencias que nos traia, temos que ter paciencia a hora de podas, de atados, tamén de estercolados, todo se nos vai xuntar hacia o final, pero bueno, hai que ser pacientes e esperar a que teñamos un momento bo para seguir traballando e non perder os ánimos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. 2019 foi un bo ano para o Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. O ente cualificou un 24% máis de produtos, situándose por enriba das 700.000 botellas con contraetiqueta. 2019 foi un bo ano para as augardentes e os licores de calidade en Galicia. O Consello Regulador incrementou a cantidade de produto cualificado, o que significa que cada vez son máis os produtores que optan pola calidade. Foi un bon ano para o Consello Regulador. Este ano calificamos, este ano pasado, o 2019, calificamos casi un 24% máis de produto que o ano anterior. A ver, estamos incrementando as ventas de promedio, porque hai que compensar un ano con outro. O promedio é aproximadamente un 12-13% de crecimiento sostido no tempo, non? Deste xeito pasaron dunhas 600.000 botellas con contraetiqueta a superar as 700.000. Este ano hemos tido un incremento superior aos anos anteriores, moi superior. Posiblemente se amortigue este crecimiento o próximo ano, non o sabemos, pero bueno, de todas formas é un panorama esperanzador. Detrás deste bo resultado atópase un maior peso das destilarías especializadas fronte á produción complementaria de algunhas adegas de viño. Destaca sobre todo o aumento da comercialización con cadeas de distribución galegas. Hai máis grandes centros de distribución que teñen produto amparado. Pasamos de 1 a 3 destas grandes cadeas de distribución con marca propia. Os demais teñen produtos amparados por o Consello Regulador, pero non teñen marca propia. Estas cadeas de distribución son fundamentalmente galegas. Eso creo que é un dos factores que han incidido sobre este incremento dos produtos, non? Tamén eu creo que as destilarías antes basaban a distribución máis nas adegas. Os comercializadores de viños eran a vez comercializadores de aguardentes e licores amparados por o Consello Regulador. Vai decantándose máis a venda hacia as propias destilerías, se mantén máis estabilizado a venta das adegas que comercializan viños. Con vistas ao futuro, o Consello Regulador aposta por manter a súa liña de traballo dos últimos anos. De novo, queren poñer o foco no produto caseiro, que tanto afecta ao sector. Para nós, este tipo de actividades que se desenrolan nos centros de formación profesional son moi importantes porque estamos formando
aos futuros prescriptores dos produtos galegos, non? Entonces, ese é un foco principal, non? Outro foco é incidir sobre o consumidor. O consumidor ten que ser o que pida os produtos amparados polo Consello Regulador, o que non ten que deixarse enganar por certos prescriptores ou pseudoprescriptores, non? Ten que saber que hai un Consello Regulador, que hai uns produtos amparados por o Consello Regulador, e que cando un quere tomar un aguardente galego ten que ser un aguardente que este amparado por o Consello Regulador. Cando un quere tomar un licor café de Galicia, ten que tomar un licor café que este amparado por o Consello Regulador. Así o indica a etiqueta, e esa etiqueta responde do contido que hai dentro da botella, non? Esos produtos son auténticamente galegos. Os que non pon licor café de Galicia, aguardente de Orujo de Galicia ou licor de ervas de Galicia, esos produtos non son galegos. Se intentan disfrazar como galegos, elaborado en Santiago de Compostela, en Ourense, pero non son produtos auténticamente galegos. Os produtos auténticamente galegos son os amparados por o Consello Regulador porque se certifica desde o orixen hasta a posta na distribución, ¿no?, destes produtos. Para o presidente do Consello Regulador, o produto caseiro é un descrédito para Galicia. Fai un chamamento a produtores e consumidores para prescindir deste produto que, segundo advirte, non fai máis que enganar o consumidor. O produto caseiro é un descrédito para Galicia. Hai que velo así, ¿no? Como o seu propio nombre di, se é caseiro non se pode comercializar. Eso é o que tiña que saber todos esta xente, non? Que teño un licor café caseiro, non? Nun bar, cafetería, restaurante. Eso non é posible. Non é posible, está vulnerando as normas, está vulnerando a lei, está enganando ao consumidor, non? Entonces, eso tiñamos que erradicar. Tiñamos que cambiar eso de produto caseiro por produto artesanal. Pero artesanal ben elaborado, non? Por ser artesanal non ten que ser un produto vasto, rústico, non? Pode ser artesanal, pero moi cuidado, non? E iso é o que son os produtos que están amparados por noso Consello Regulador. Un camiño no que precisan da complicidade das administracións, pero tamén dos prescriptores profesionais e, por suposto, do cliente final. Tratar de erradicar esos produtos ilegais da circulación. Temos que contar con a colaboración da administración, eso é indispensable. Por outra parte, nos faremos todo o posible por poñer en valor os nosos produtos, en dar a coñecelos, explicarle ao consumidor cales son esas características intrínsecas que os distinguen de outros produtos. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Alvariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Alvariño Rías Baixas. Continuamos con máis información de interese na sección das breves. A Xunta renova a súa colaboración coa organización dos premios Martín Codax da Música para a súa 7ª edición. O director da Axencia Galega das Industrias Culturais, Jacobo Sutil, e a presidenta da Asociación Músicas ao Vivo, Xana Lastra, asinaron na Cidade da Cultura de Galicia o convenio de colaboración mediante o que a Administración Autonómica volve a apoiar económicamente a organización da cita, a prol dunha maior proxección social do traballo dos profesionais da música en Galicia. De acordo co devandito documento, a entidade da Consellería de Cultura e Turismo contribuirá ás diferentes accións vinculadas á convocatoria destes galardóns, que se irán desenvolvendo nos vindeiros meses e culminarán nunha gala na que se entregarán os 17 premios nas diferentes categorías musicais, os 3 organistrum para salas, festivais e espazos de comunicación musical e o honorífico a toda unha traxectoria.
O Diario Oficial de Galicia publicou unha orde da Consellería do Medio Rural pola que se convocan as axudas para fomentar a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas, dotada con 3.570.000 euros para 2020 e 2021. Poderán ser beneficiarias destas axudas as empresas vitivinícolas, as organizacións de produtores vitivinícolas, as asociacións de 2 ou máis produtores e as organizacións interprofesionais. O prazo de presentación de solicitudes para esta convocatoria rematará o 31 de xaneiro de 2020. Serán subvencionables os custos de construción, adquisición ou mellora de bens inmobles, así como de compra de nova maquinaria e equipamentos ata o valor de mercado do produto. Os principais obxectivos desta convocatoria son, entre outros, os de fomentar a agrupación dos primeiros elos da cadea alimentaria mediante a integración das entidades asociativas e o asociacionismo agrario e impulsar os procesos sustentables dende o punto de vista ambiental a través do aforro de enerxía, a eficiencia enerxética global, a utilización de enerxías renovables e a valorización e tratamento dos residuos. Preténdese así mesmo fomentar a certificación ambiental das instalacións das empresas vitivinícolas, a produción ecolóxica e os produtos acollidos a réximes de calidade e os pagamentos de uva por calidade. Outras finalidades pasan por favorecer a innovación e a implantación de novos produtos e novas presentacións polo incremento da dimensión empresarial, a participación dos viticultores e elaboradores na cadea de valor ou impulsar os investimentos en comercialización e a introdución das tecnoloxías dixitais nas empresas. O Diario Oficial de Galicia publicou a convocatoria de subvencións para a execución de proxectos da medida líder do Programa de Desenvolvemento Rural de Galicia 2014-2020, cofinanciadas co Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural. Trátase das achegas ás que pode optar calquera persoa ou entidade a través dos 24 grupos de desenvolvemento rural do territorio galego para desenvolver proxectos que dinamicen as súas contornas, ben sexan de carácter productivo ou non. Nesta convocatoria, o orzamento das axudas supera os 6,6 millóns de euros en 2 anualidades e está cofinanciado nun 75% polo FEDER, nun 2,5% pola Administración Xeral do Estado e nun 22,5% pola Xunta. O crédito está xa previamente distribuído entre os grupos de desenvolvemento rural seleccionados no marco do PDR de Galicia 2014-2020. Aínda que o prazo de presentación de solicitudes é permanente durante todo o período de execución do LEDER, concorrerán esta convocatoria aquelas presentadas ata o 31 de xaneiro de 2020. As solicitudes de axuda dirixiránse tendo en conta a localización do investimento, o GDR que corresponda e presentaránse no formulario e coa documentación prevista nas bases reguladoras desta convocatoria. Serán subvencionables proxectos de natureza productiva que supoñan a realización dunha actividade económica con fins lucrativos e tamén proxectos de natureza non productiva, consistentes na realización dunha actividade que sexa de interese público ou colectivo. A concesión das axudas tramitarase en réxime de concorrencia competitiva a través de cada GDR e as persoas beneficiarias de proxectos productivos poderán solicitar un anticipo de ata un importe máximo do 50% da subvención concedida. No caso dos proxectos non productivos, esta porcentaxe pode chegar ao 90%. A asignación total da medida LEDER para o período 2014-2020 é de 84 millóns de euros. E ata aquí chegou a Orixe e Calidade desta semana, pero non esquezan que voltaremos o vindeiro xoves con máis actualidade e máis información do que deu de si a semana no sector vitivinícola das Rías Baixas. Recorden, o vindeiro xoves aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón, sexan felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas.